Hoxe é un día de alegría no reino do Tebo. Hoxe naceu a heredera do trono, a princesa Mari Carmen, e para celebralo, o rei convidou a todo o mundo a unha gran festa no palacio. Ben, a casa de todo o mundo. Precisamente están a chegar ao castelo algunhas non convidadas. Son nin máis nin menos que as 3 malvadas bruxas. Alto aí, son Guarda Real. Onde crees que ides? Onde imos ir, señor? Imos á festa de presentación da princesa Mari Carmen. Invitounos o rei. É por aí, verdade? Sí, é por aí, pero tedes que amosar a invitación. Pois eu non teño invitación. Nin eu. Ai, pareceme que deixei a invitación enriba da mesa da cociña. Pois a invitación non se pode pasar. Non sexa vostede así, señor, e deixenos entrar. Estamos agardando. Queremos un regalo para a princesa Mari Carmen. Ningún paso máis ou non respondo, señoras. Vostede non sabe con quen está a falar. Ai non, e logo con quen estou a falar? Somos as 3 malvadas bruxas, ja, ja, ja. É o Guarda Real, je. E esta é a miña espada, ho. Explícame, así que hai. As bruxas quedan soas diante da porta do castelo. Isto non vai quedar así. Vingarémonos desta humillación. Vingarémonos do modo máis horrible. Sin Salabín, Maguín, Xula de Pol. Eu conxuro as forzas do mal contra ti, princesa Mari Carmen. E desde agora mesmo eu maldígote. É el. E eu tamén. E digo e non me desdigo que a cumprir os 18 anos morrerás ao clavarte nun dedo a roca dunha agulla. Non é así, morrerá ao clavarse no dedo o fuso dunha roca. O que? O fuso dunha roca. O fuso dunha roca? Pero como vai morrer ninguén por clavarse o fuso dunha roca? Eu nin siquiera sei o que é iso. O fuso dunha roca, iso sabe todo o mundo. Pois eu cambio, vou fazer unha improvisación. Sin Salabín, Maguín, Xula de Pot. Eu maldígote e digo que a cumprir os 18 tacos a princesa morrerá. Como? Como morrerá? Morrerá ao despeñarse por un barranco de 2000 metros. Ja, ja, ja. Que malas somos. Mais que mal. Malísimas. A maldición das 3 bruxas arruinou a fermosa festa da princesa. Como? Que foi que vin? A miña filla, a princesa Mari Carmen morrerá ao despeñarse por un barranco de 2000 metros? Non pode ser. Pero de súpeto apareceu por arte de maxia a fada Marilina. Alto aí, malvadas, non vos sairedes coa vosa. A fada Marilina! Eu estou aquí para impedirvos que fagades tal cousa. Mira, que somos 3 contra 1. Ai, sí, pero se non podo eliminar o conxuro, si que podo suavizalo. Sin Salabín, Termalquín, Trigón de Pot. Eu prometo que, aínda que a princesa caia por un barranco de 2000 metros, non morrerá. A princesa non morrerá. Non morrerá? Vale, pero ninguén a vai librar dun coma irreversible. Ja, ja, ja. Vale, vai quedar en nome irreversible, pero do que se recuperará co primeiro bico de amor. Que? Que cursi. Pois a min gusta. Un pouco rebuscado, pero hai que recoñecer que é bonito. E así foi como quedou marcado o destino a nosa princesa Mari Carmen. Pasaron os anos e a princesa foi medrando feliz e contenta. Ui, que feliz e contenta medrei. No reino todos e todas esqueceron a maldición das 3 bruxas, pero unha tarde de verán, poucos días despois de que a princesa cumplira a maioría de idade, a princesa saliu a pasear mentras un gánster a observaba de lonxe. Un gánster? Aquí é o que pon. Oh, pero que acabo de ver. Quen é esa beleza que cruzou no meu camiño? Creo que estou namorado. E as bruxas, que non podían achegarse á princesa, viron a ocasión perfecta para facer cumplir a súa profecía. É guapa, non si? Gusta, che. Non o negues. Sí, non está mal. Home, non, chamalle burro ao cabalo. Pois nós temos aquí unha pócima máxica que se atomas un pouquiño ela quedará prendada de ti. Pero será ao revés, non? Será ela que terá que tomala para que, digo eu. Pois se non queres... Ala ti. Pa que non quer sempre é bono. Sí que quero. Traia. Pero o feitizo non faría tal, volvería no a él unha persoa terrible e malvada. E o enamorado achegouse a princesa. Onde vas, princesiña? Vou á cidade, a casa de miña boa, a levarme un cacharro de mel e as pastillas para a tensión. E vas camiñando? Tan longe como está da cidade? Xa me gustaría ir nunha moto, pero non hai quen convenza a meu pai de que me compre unha. Voulle a pedir ao rei. En bicicleta? Por que non vas en bicicleta? Chegarías de contado, porque todo o camiño da cidade é costa abaixo. Ui, non sei, é que non sei montar moi ben en bicicleta, sabe? Non importa, muller. Se montar en bicicleta é facilísimo, é como montar en bicicleta, que unha vez que se aprende xa non se esquece. Veña, muller, non o penses máis. É que con este vestido é un vestido de princesa, sabe? Xa vexo, en patinete, Un patinete, claro. teño aquí un. Ah, moitas grazas, que ben, así chegarei moito antes. Oia, señor, onde están os freos? Hai que ser ben paro. Neste caso os patinetes teñen freos. Socorro, que me esnafro, ah! Mima, vaya trompado, polo menos hai 2000 metros. Miña filla, morta. Non pode ser. Xa me esquecera do maleficio das 3 bruxas. Por que? Te estarás contento. Que? Non te das conta. As bruxas enganaronte. Espera que te desfeitizo. Que pasou? Pola miña culpa. Non. Acabaches coa vida da princesa e agora xa non hai remedio, salvo que un fermoso príncipe apareza e lle dé un bico de amor. Encárgome. Onde estou? Quen son? Como me chamo? Fillos, salvaxes a vida da miña filla, a princesa Mari Carmen, e polo tanto, concedoxe a súa man e a metade de todo o meu reino.
Un momento, papá. Ti non decides a quen quero a quen deixo de querer. És o meu pai, sí, pero eu decido sobre a miña vida. Está ben, como queiras. Se non queres... Tampouco dixen que non o quero. O que quero decir é que escollo eu, entendido? Pero queres meu nome? De momento sí, pero máis pa diante xa veremos. E deste xeito rompeuse o maleficio das tres bruxas. Os nosos protagonistas non chegaron a casar, pero tiveron 12 fillos. Todos estudiaron carreira menos un, que foi carpinteiro. E colorín colorado... Este conto está rematado.